Ola, douche a benvida a Xadrez 64, a canle onde atoparás xadrez a todos os niveis en galego. Ola de novo, imos continuar ca serie de Aprendendo dende cero, e desta vez imos ver mates básicos con poucas pezas. Imos ver o mate con dúas torres contra rei, que é moi sinxelo, rei e dama contra rei, tamén moi dodo de dar. A continuación veremos rei e torre contra rei, que é un pouquiño máis complicado, pero que tamén veredes que é moi fácil. E por último, tamén veremos rei e dous bispos contra rei. Rei e cabalo contra rei, bispo e cabalo contra rei, verémolo, pero será máis adiante, porque é bastante máis complicado en comparación cos que veremos hoxe. En primeiro lugar, o mate de rei con dúas torres contra rei é moi sinxelo, e só con usar as dúas torres xa podemos dalo. Aquí vou vos poñer unha forma moi simple de dalo, non vos vou poñer a maneira máis rápida, senón que vos vou poñer o mecanismo. Como cada torre controla un horizontal, se asimos movendo, avanzando cada vez unha, remataremos por darlle mate ao rei acurralado nunha das bandas do tabuleiro, nunha das 4 bandas. Entón, o rei mantense e as brancas van botando cara atrás. Agora ten que retroceder para a seguinte fila. E así, pouco a pouco, as brancas realizan esta maniobra que se coñece como o mate da escaleira e rematan dando un mate moi simple de dar. Aquí, xusto despois do mecanismo para dar mate, en todos os que imos ver, poño vos diferentes posicións de afogado cas que tedes que ter cuidado. No mate con dúas torres, basicamente esta é a posición con que máis tedes que fixarvos e non chegar a ela. Este efecto rayos X deixa o rei negro sen espazo e fai que a posición se xanta vos por afogado. Pasaría o mesmo se a torre branca estivese aquí, ou a outra. Imos co mate de rei e dama. A dama tamén é moi poderosa e como move como torre e bispo á vez, ela soa xa é capaz de acurralar o rei débil. Entón, desta maneira, situando a dama a salto de cabalo, imos ir cortando pouco a pouco o rei e despois deixarémolo na última horizontal ou na última fila, ou na última columna, é dicir, outra vez nas bandas, para así levar ao noso rei para apoiar un mate, que pode ser ben aquí, ou ben tamén en horizontal. Por exemplo, dama G7 sería mate, ou dama C8. Outra forma de dar este mate, outra forma non. Se o rei negro está no centro, a anterior posición era máis simple, é dicir, o rei xa estaba prácticamente acurralado. Neste o rei está no centro, para que vexamos o proceso máis rápido. O sea, dende unha posición entre comiñas algo máis complicada. Esta é a forma máis rápida de dalo, que cada dama e co rei imos acurralando o rei rival e damos mate, tanto aquí como aquí. Sen embargo, como vos expliquei, só a dama xa é capaz de acurralar o rei cara unha das bandas, poñendo a salto de cabalo. Como aquí xa está a salto de cabalo, pois simplemente movemos o rei para perder un tempo e continuamos poñendo a salto de cabalo. E así pouco a pouco imos restringindo o espazo do rei das negras e finalmente conseguimos acurralalo nunha das bandas. E entón é cando levamos o noso rei para dar o mate.
Con rei e dama hai bastantes posicións de afogado en comparación co mate de rei e torre, por exemplo. Porque a dama ten moitísima mobilidade e restrinxe moitísimo o rei rival. Por lo tanto, cando deamos este mate hai que ir con cuidado. Por exemplo, cando a dama está a salto de cabalo e o rei está nunha banda, corta todo por aquí. Entón, a única casa disponible que ten o rei é de 7. E se o noso rei está controlándoa dende calquera destes puntos, facemos afogado. A dama soa tamén é capaz de afogar o rei rival. Dixenvos que, poñendo a salto de cabalo, pouco a pouco, podíamos ir acurralando o rei máis e máis. Pero unha vez o rei xa está nunha banda, xa non é necesario seguir. E se o facemos ata que está nunha das 4 esquinas, xa deixa de ter espazo e a partida remata en táboas por afogado. Este outro exemplo, no que o rei restrinxe as saídas por aquí e a dama restrinxe a outra, e este outro exemplo é o mesmo que o primeiro, só que o rei está noutra desas casas que vos dixen, controlando a única escapatoria do inimigo. O mate de rei e torre contra rei tamén é moi dodo de dar, pero este hai que practicar un pouquiño máis, porque aquí temos que combinar tanto rei como torre para currar ao inimigo. Non co mano de dama ou co mano das dúas torres, no que non facía falta empregar o rei ou no caso da dama ata o final. Esta é a posición de mate a que queremos chegar outra vez en calquera das 4 bandas. O noso rei está en oposición ao rei rival, que se chama a dúas casas. O sea, se o rei estivese en C2, a oposición sería en C4. Iso ten unha característica que é que dous reis en oposición controlan mutuamente as 3 casas que impiden avanzar o rei rival. Este é un concepto que en finais vai ser moi útil e que veremos máis adiante, por exemplo nos finais de peóns, pero que xa para dar o mate de rei e torre xa hai que coñecer este concepto de oposición. O rei branco fai oposición ao rei negro e impide que saia, e a torre barre a última fila dando mate. Como chegamos a esta posición? Hai dúas formas. A torre do bando forte pode ou ben ir cortando o rei facendo unha especie de gallola con esta forma, ou ben podemos ir fila a fila ou columna a columna dependendo de cara que dirección esteamos dando mate, xogando sempre ca oposición. Entón, dependendo de onde vai o rei inimigo, iremos facendo oposición e xogando con ela. Por exemplo aquí, rei F2, o rei negro non pode escapar por aquí porque está cortado. A isto chamámoslo estar cortado, cando unha das nosas pezas impide que outra pase, como neste caso. E, por exemplo, se xogase rei F4, aquí o rei xa está en oposición, polo que corta estas 3 casas e a torre podería facelo retroceder. E así pouco a pouco. No segundo método que imos ver. Pero o primeiro método creo que é bastante sinxelo e consiste simplemente en ir quitándolle espazo. Torre 1. Agora o rei ten unha columna menos. Rei G4, damos un xaque e agora o rei ten aínda menos espazo. Levámoslo o noso rei porque só a torre non é capaz de curlar o rei inimigo, hai que acompañala. E pouco a pouco imos cortando. Cortámolo, damos xaque, continuamos. E cando xa está moi cortado, conseguimos gañar a séptima fila ou a séptima columna
e acurralar o rei nunha das bandas. Entón é o momento de levar o noso para facer esta oposición. No caso do rei na esquina pódese facer tanto dende F8, que sería a posición puramente dita, ou dende F7, que tamén corta, e dámolo mate. O rei impide sair e a torre barre a banda. Agora imos ver o segundo método para dar mate nos finais de rei e torre contra rei. Neste, en lugar de cortar directamente por filas, perdón, por columnas e filas, só imos cortar por unha das dúas. E xogaremos coa posición. Rei aquí, ameazamos torre de 5, as negras teñen que mover obrigatoriamente, rei aquí, e torre h4. A torre vai ao lado oposto ao rei inimigo. Por qué? Porque desta maneira o rei non vai poder atacala e facernos perder tempos. Nesta posición as negras poderían facer rei f5, pero iso só axudaría as brancas, porque agora ao estar en oposición, estar recortado, a torre gaña unha nova horizontal. É por iso que as negras intentan escapar cara ao outro lado, pero o rei branco persegue o seu rei. Que significa isto? Que en canto as negras veñan facendo oposición ao rei branco, este controlará as tres casas de diante e a torre poderá gañar unha nova horizontal. Pero o problema é que se o rei negro intenta escapar cara a unha das bandas, chegará un momento en que as brancas poidan gañar a séptima fila ou a séptima columna, dependendo do caso. Polo que o rei negro volve cara ao centro e admite que as brancas continúan acorralando. Aquí rei e4. Esta xogada é boa. Non podemos ir directamente, porque nese caso o rei negro iría cara a nosa torre. Se tentamos perseguilo, atacaría a nosa torre e teríamos que cambiar de lado. Entón imos sempre polo lado da nosa torre, porque desta maneira, cando se acerque, xa o rei branco está cortando e poderemos continuar gañando espazo. Se visemos por este lado, pasaría o mesmo, e o rei si atacaría a torre, polo que teríamos que perder un tempo. E rei e4. Rei c6, as negras non queren deixar as brancas gañar espazo, e as brancas continúan perseguindo. E aquí as brancas poderían gañar a séptima xa, pero igualmente este método sempre funciona. E aquí as brancas cambian de lado a torre. As negras non poden nunca vir aquí, diante do rei branco en oposición, porque isto xa sería mate, por que tenten escapar por outro lado, pero o rei branco persegue o negro ata que este xa non ten máis espazo para fuxer e recibe mate con torre 8. Agora imos ver un par de posicións de afogado con rei e torre contra rei, como esta. A torre corta toda a saída, ou esta, onde o rei está cortado e o rei branco impide que saia. Agora imos ver o mate con rei e dos bispos contra rei. Agora temos tres pezas en lugar de dúas, e hai que coordinalos ben os dous bispos co rei para dar mate. Como veredes, isto é bastante sinxelo, aínda que non o parece a primeira vista. E a posición que temos que buscar é esta. O rei negro nunha das esquinas, tanto H1 como A1 como A8 como H8, o rei branco cortando a súa saída e os bispos en dúas diagonais, unha ao lado da outra, tanto cortando a saída como dando mate. Vou quitar isto de aquí. E hai un método moi sinxelo para facelo. Se os bispos están en
en casas contiguas, bueno, non vos lo explico directamente, vou agardar un pouco a colocalos. Por exemplo, agora vos lo explico. Nesta posición, cortan completamente o rei e non pode escapar de ninguna maneira. Entón, pouco a pouco, os dous bispos colocándose en diagonais paralelas irán cortando o rei inimigo e coa axuda do propio rei o levarán ata unha das esquinas para darlle mate. En lugar de rei de 2 aquí tamén se podería xogar bispo c3. E como vedes, todo o poder que demostran estes dos bispos. Ao controlar todas estas casas, esta non, esta, aí, o rei negro non ten forma de escapar de aquí. Entón, pouco a pouco, as brancas se irán delimitando o territorio por onde o rei negro pode andar. As blancas levan ao seu propio rei e van sacándolle casas ao rei inimigo. Se o rei vise por d7, as brancas xa, por exemplo, poderían dar este xaque e cando o rei retrocede, os dous bispos xa gañan esta posición onde o procedimento será o que vexamos nesta outra banda. Bispo c4, o rei podería vir por aquí, pero acabaría levando a mate igualmente, por exemplo, bispo b5, bispo d7 e o rei branco atacaría por este lado. Entón, rei a5 e bispo c5. E agora o rei está xa acurralado. Só ten as casas a5, esta de aquí, onde está, e a 4. Que significa isto? Que teremos que ir con cuidado de non afogalo, porque se o noso rei se coloca, por exemplo, aquí en b3 ou aquí en b6, estaría quitándolle a outra casa que ten disponible, provocando unha situación de afogado. O rei si podemos leválo ata c6 porque aínda non está controlando esta casa. E a rei a5, agora que o rei controla b5, podemos retirar o noso bispo para ir pouco a pouco cortando aínda máis ao rei inimigo. Agora intenta escapar por aquí, pero bispo c4. As brancas van pouco a pouco pechando a gaiola e finalmente dan mate. Se chegamos a esta posición, se chegamos, por exemplo, a esta posición e as negras xogan rei a 8, non fagades esta, bispo d4, porque estaríamos afogando. Neste caso, como temos todo o tempo do mundo, simplemente podemos mover un dos bispos e facemos o que se chama perder un tempo. Facemos unha xogada de espera para obrigar ao rival a xogar. E cando xogue, aquí xa podemos vir con xaque e pechar a rede de mate. E hai que ir con cuidado con esta posición de afogado. Na descripción do estudo colguei vos ligazóns de lichés para practicar estes mates. Esta para practicar o de rei con dúas torres. Simplemente, como vos dixen, temos que ir cortando e rematamos dando mate moi facilmente. Estas 14 son as ligazóns. E ademais colguei vos un vídeo dunha media hora onde se explican os mates que vos expliquei, salvo das dúas torres porque, como xa vistes, é moi sinxelo e case non require explicación. E ademais tamén se inclúe o mate de bispo e cabalo, que veremos xa nun vídeo aparte, exclusivamente dedicado a este final, máis adiante,
porque é algo máis complicado de dar. Como podedes ver, cambiei o fondo. Quitei as fotos que puña antes e puxen en escura, porque creo que se aprecia bastante mellor a letra. É bastante máis cómodo. Se vos gustou o vídeo e queredes comentar algo, escribido en comentarios. Vou vos responder, non o dubidedes. Se queredes enviarme algunha partida para analizar, tamén podedes pasarme. Sen máis, ata o próximo xoves. Un saúdo.